Xainis, te estaba servindo algo, non sei se te quedarías por aí dada a situación un pouco paralizada, aproveitarías que tes excusa para aliscar. Supoño que ao principio me quedaría un pouco bueno, coa curiosidade da situación, empezaría como a recoller vasos máis despacio do que debería. Para nada estou ponendo a orella. Solo que este vaso é moi frágil. Teño que retalo con moito cuidado. A ver, É o sexto que rompo hoxe. ademais Fairut perdiu cousas caras, entón as ten que servir ao nivel axeitado. Efectivamente. Sí, é verdade, traería as cousas tan caras que pidió Firebeat con moito cuidado. E o máis caro que hai na cafeta, percebes? Percebes. Vale, pois antes de dicirche nada, vedes como que tiran varios fragmentos de xornal na mesa e como que os acercan ás vosas compañeiras para que elas os lean e non ti. Ti tes que estar atenta escoitando o que din. Sí, señor, claro que sí, señor. Pois o primeiro, xa que Xenis está ocupada, quen estaría máis preto de a nosa querida Agatha? Feiro Tetalin, creo, porque andábamos discutindo xusto Claro. no momento. Sí, sí. Quero dicir, Que alguén chegou tarde. eu cheguei tarde, así que dependerá de se teño espazo. Sí, porque figúrate, Seguro que eres. Hai 3 xornais, cada unha lerá algo. Figúrate que estábamos nunha mesa de 4, entonces Pero éramos quedaba... 5. Claro, pero Xainis non está sentada, pero Xainis está Vale. dando voltas. Vale, pois achegan un deses xornais. Os xornais son todos na ascente da fala. Anacos de na ascente da fala. Así que Vou Talin, matar a Peach Grayson. se facilitan un papeliño. Leo en voz alta ou leo para min, eso está? A ver, están agarrando que leas en voz alta para ver as caras de Desi. Vale. Bueno, vale. Vou tratar de pronunciar por unha vez. A ver. 21 decántulos. O inagardado aconteceu no nascente onte, 20 decántulos. Quen diría que a luz sería causa de tal escuridade? Parte do alumnado do primeiro curso organiza unha falcatruada que remata con catastróficas consecuencias. Bacalouras xigantes atacando a estudantes e unha alumna coñecida como a elegante nigromante parece esvaecerse con fogonazo de luz. Mavinda e o resto de profesorado deron conta da situación salvando as súas vidas. A actuación de Celta atendeu inmediatamente a esta alumna que estaba no foco desta erupción de enerxía. Que estaba facendo? Como provocou todo isto? Actualmente, todo o alumnado de primeiro está en observación e sobre a alumna en cuestión non temos información sobre que pasou, pero parte do alumnado pensa que se sumiu na escuridade da morte. Antero Erotes. Busco a Grayson coa mirada nesta cafetería. Está aquí? Está nesta sala? Neste salón? Non está nese salón, lamento cho moito. Cago en Dios, vou matar. Esta noite que non se libra, vou matar. Pois que non te preocupes, que hai máis documentos e lle facilitan outro a Faeruit. Vale, eu collo e miro as dúas persoas con xesto de pedir permiso. Fanche un xesto para que procedas. Que douche un golpiño na espalda para que apures un pouco, non quedes aí no sitio. A ver, dale. A ver, nen. Moi ben. 24 decatnos. Todavía co corpo canso, coas mans cansas de boa parte de víctimas, aínda que non é o caso das mans firmes de quen escribe estas palabras. A maioría de estudantes de primeiro tratan de recuperarse e pouco a pouco van saindo da corentena. Unha universidade de tal prestixio en corentena? Que foi este evento? Parece que o mundo das fadas quedou destrozado. Que promesas e pactos imprescindibles farían? Como convivinte dunha fada e tras ensinarles os nosos costumes, puiden aprender tamén dos seus, porque iso sempre axuda ao crecemento.
Recuerden Mientras estás inscribirse lendo a esto- Future Entrepreneurs. Mientras estás lendo esto, Desi non se vai poder resistir e vai murmurar maldito traidor. A vaquiña do mañá, para poder chegar a ser un pouco máis como a min. As fadas teñen comportamentos moi estranos e non sabemos que obxecto pode estar impregnado cunha maldición ou unha trasnada. Recordemos o atentado que houbo ao inicio do curso sobre unhas teas tan perfectas. Sería unha fada? Hai quen diría que non hai probas, nin tampouco dúbidas. Nestes duros momentos, acendan as súas velas negras pola nosa compañeira, a elegante nigromante Desdémona, para que atope o camiño de escuridade entre tanta luz. Grayson Wilmer. Bueno, perdónolle un pouquiño. Vale, pois achegan o último e máis recente documento a Shinies. Que xa remataría de limpar. Eu intercambio co menú e digolles, aínda está aberta a cociña, sei que Non se preocupe, dependerá do que nos conteste a nosa filla, se seguiremos aquí. Me mato. pois collo o que me dan e empezo a ler. 2 desamonios. Tras todo o balbordo destes días e as pesquisas oportunas para dar a mellor información aos nosos lectores, podemos proceder a dar os seguintes factos. 1. O suceso acontecido sobre a gran columna de luz que se veu dende cada recuncho do nascente de Lamia o 20 de Candlos parece ser, por increíble que soe, o que dende agora se dará a coñecer nos libros de vestixios da maxia como a colisión do mundo das fadas. Isto como sabe? Bueno, descoñecemos os detalles, pero prometemos investigalos. O que parece certo é que as conexións, teleportes, mensaxes, recados, conxuros de localización están inactivos, parece que non hai modo de acceder nin contactar. Oh, non podemos predecir polo de agora se será un evento temporal ou permanente. 2. O estudantado afectado estaba rompendo... Bueno, isto non é verdade de todo, Había unha situación de, bueno, pues de disfrutar do tempo libre, de facer... Estaba rompendo, pero non moito, as Tes normas da razón, Shinies. universidade organizando carreiras de bacalouras con apostas. Pero unha cosa de nada, de... Bacalouras normales, de tamaño normal, así. Sí, Eh? chiquitas. A miña Carmiña era moi boa, coitada. Cando todo aconteceu durante este evento ilegal, parece ser que por algunha razón, quizáis como efectos da columna de enerxía máxica, as bacalouras aumentaron, oi sí, o seu tamaño e comenzaron a atacar. Mavinda Peteiro Afiado chegou a tempo para protexer a maior parte do alumnado e a alumna en maior risco. A estudante Agata Ofelia Desdémona parece que puido recuperarse perfectamente, xa ven, está moi ben. Grazas ás atencións de Certa de Santos. A coincidencia da súa recuperación co día seguinte ao Samai non parece casualidade. Diferentes alteracións na maxia e luces foron vistas ese día, ademais da gran fogueira que se prendeu, por petición de nosa compañeire Cinzas Runebraid. A estudante volveu onte á residencia. Este é o xornal de hoxe. Irá pouco a pouco recuperando a normalidade nas aulas. Agardamos que se poña en contacto connosco para darnos información máis detallada. Mina Lee. E o devolvo uns maiciños, aínda que sexa, non? Pois se quedan mirando para Desi a ver que cara ten. Da inocencia personificada. A túa nai fai un pequeno suspiro
Fai un xesto a Shinies por se lle pode entrar unhas cadeiras para sentarse na mesa. Sí, ahora mesmo. Eu levántome para deixarlle o sitio. E teu pai pon a man para que te sentes de novo, non fai falla. A ver, vaya por diante que as bacalouras eran pequenas cando escollemos. E eu, personalmente, non fixen ningún tipo de feitizo que puidera ocasionar un fenómeno de tal poder. Nin eu, nin ninguén que eu coñeza. Iso é verdade, eu estaba aí e podo atestiguar. Te miran Shinies, te fan un xesto na carta para que vayas por cousas e non molestes. Maldita sea. Polo tanto, querida filla, podes explicarnos da túa propia palabra para que non fagamos caso destes textos exactamente que pasou? A verdade é que nin siquiera eu estou moi segura de que pasou. Si que é verdade que fomos ao monte a facer algunha trasnada, unha cousa, unhas carreiras de insectos. Si é un pouco infantil, algo burdo, un pouco campesino, eu sei, no, pero quería integrarme, estar así cos meus compañeiros. E que roupas levaches por esa ocasión? Porque vendo as roupas de hoxe, debo recoñecer que as levas con bastante estilo, filla, pero... Gracias, levei o vestido que me regalou a abuela para ir ao xardín a cortar as rosas negras, que é así un pouco máis de traballo. E teu pai, por favor, prosigue co importante. Perdón. Entonces, a cuestión é que cando isto sucedeu, bueno, xa bichedes que poñían no xornal, cousa que é certa, que tiñamos unha compañeira que era unha fada, que é unha fada. Ese día, pois, ela desapareceu misteriosamente. Non sabemos que lle aconteceu, se está viva, se está ben, se lle pasou algo. Simplemente desapareceu. Bueno, estábamos obviamente investigando, pois preguntándonos que podería ter pasado cando íbamos camiño deste pequeno evento social totalmente seguro, sin ningún tipo de feitizos de por medio, que solo consistía en facer que varios insectos de tamaño normal se enfrontaran entre sí nunha proba de habilidade. Cando estábamos dirixíndonos a este evento, eu vin abrirse unha especie de portal, columna de luz de algún tipo que non soupen recoñecer, porque, como ben sabedes, acabo de empezar na universidade e todavía non estou educada completamente en certos tipos de maxia, como a translocación ou os portais. Entonces, non soupen recoñecer exactamente que era, houbo un fogonazo de luz terrible e o seguinte que soupen é que era Samonios. Non teño máis información. E que aconteceu? Por que estabas ti nese lugar exactamente? Porque eras ti a que estaba máis próxima ao lugar? Que facías ti nun lugar tan perigoso? Non terías ti nada que ver coa activación diso? Que eu sepa, non, eu non fixen nada. Que estabas a facer? Pois estaba con unha amiga observando o perímetro da carreira. E a tua amiga? Desapareceu. E ti por que estás aquí e ela non? Pois non o sei. Filla, non sería un sacrificio? Que non sacrifiquei. Eu non sacrificaría nunca sin permiso expreso da dirección. Ou sin o permiso expreso voso. Ou sin o permiso expreso do meu xefe de aquelarre. Ou algún tipo de figura deste tipo. Que non, de verdad. Mira, Se ademais sí.
Que? Míranse entre sí como para valorar. Si Shiny ademais trae as eu cousas. desvaecime e eles non encontraron ningún tipo de... Como iba a ser un sacrificio se non había nin sangue, nin velas, nin nada? Estábamos, pues, observando o perímetro do evento. E apareceu ese fogonazo de luz e eu estou aquí e ela non. Como podes pensar iso, Sabino, da nosa filla? Ti pensas que sacrificaría unha amizade para pechar o mundo das fadas? E te mira a ti como, no, verdade? Si eu non quero que este pechado o mundo das fadas. A mí que máis me dá o mundo das fadas? Bueno, por aquí escoitamos, filla, que tiñas algunha especial relación cunha fada. Claro, Fixeches algún pacto con unha fada? No, nada diso. Porque Shiny a se miña... dá a volta, empieza como a estar preocupada. Nada diso, porque a nosa outra amiga advertiume de, pues, de como se hai que comunicar con estas criaturas para evitar estes perigos. E durante ese evento, no que ao parecer te viches seriamente afectada por esa luz que chegaron a falar, filla, de que non estabas viva. E sabes o perigoso que é estar nese estado. Tiveches algunha visión, sensación, contacto? Como conseguiches volver? Conseguín volver porque a voz da... Porque o poder de Samonios é moi grande. O poder da festa de Samhain é moi grande, como xa sabedes. Amplificado con ese amplificador as artes da enfermeira trouxéronme de volta. Eu sentía a cantar nas miñas ensoñacións, nas miñas soños, alucinacións, non sei o que eran. Estaba noqueada. Era todo mentira. En ese momento non tiveches ningún tipo de contacto, non tes ningún recordo ali, máis que ese cantar. Quen está preguntando eso exactamente? Teu pai. Poido facer unha tirada de salvación de carisma? Tes medo? Podes? Para ver si intento siquiera mentirlle. Pois a verdade é que si, un pouquiño, había unhas... Un par de veces nada máis unhas voces extrañas que agora asumo que se trataba dos efectos do portal. Que tipo de voces? Voces ambiguas, non sei, pois un pouco distorsionadas, non sabería decir a quen pertencían, a nadie que coñecera, ou a que criaturas. Que che dicían? Querían transmitirche algún tipo de información? Nada concreto, era todo como que podemos te axudar a encontrar a túa amiga, pero era todo moi ambiguo. O teu pai pon as mans na mesa, erguese lixeiramente. Como pode un centro ser tan irresponsable con todo o poder máxico de protección que teñen aquí? Dilo. Tiro máis alto, jefe. Notas, imos a dicir que a que está máis próxima a túa familia, porque ti estabas de fronte, sería Shainis, que está intentando recuar, ou quizá Spyro que chego máis tarde, escoitaría como túa nai lle di un pouco polo baxini. Bueno, Sabino, nós tampouco podemos falar sobre quebrantar as normas e asumir riscos dentro do nascente. Recorda nas que andivemos tamén. Mírate, mira a tua nai. Deberíamos sacala do nascente. No, por favor, ¿Puedo? estou aprendendo tanto. ¿Puedo intervenir? Mirante como xulgando, miran a Daisy con cariña de corderiño degollado.
A súa nai faiche un xesto para que fales. Entendo que vos estudiastedes aquí tamén, en esta universidade, no pasado. De vostede. Tratos formal. Vostedes estudaron Sí, perdón, o meu galego, vale? Non é Fairuit. No, pero agora entendo que Fairuit sempre Sí. fai no ben, inda que... Vostedes estudaron aquí nesta universidade no tempo Sí, pasado. pero con moito máis rigor que a nosa filla. Pero... Ok, pregunta máster. ¿Yo puedo deducir qué son? Quiero decir, el tipo de estudio de magia, teniendo en cuenta que no conozco mucho todavía, o no sé... Cheiran a nigromancia por todas partes. Vale, ok. Literalmente. Es en plan de I am a nigromant and Sí, sí. I'm proud I of it, love ¿no? Raising the Dead. Me Sí, encanta la muerte completamente. y los muertos. Pois, gustaríame dar a miña opinión que grazas aos perigos e a forma de afrontalos poden ser unha das maneiras para que a súa filla chegue a ter o mesmo poder que vos, ou quizá se vos queredes iso, superarvos. Non é un sentimento de orgullo o feito que os fillos e as fillas superen aos pais e as nais. Quero dicir, é a universidade de maxia. O perigo está implícito no tema. Sen desafíos non se aprende. Tamén hai que dicir que, de todas formas, este xornal está moi ben redactado, porque a terceira noticia foi a única que tiña información, o resto era xente opinando de cousas que non tiñan dereito de facer nada, non entrevistaron a ninguén que subese do tema. Aquí hai moita desinformación, esta xente non está estudada, debe ser de primeiro ano. Esta xente non debería estar facendo estas cousas. Sí, eu Así que o medio do que pon aí é moi alarmista, non se sabe realmente como era a verdade, ten que saber a tua filla. Bueno, é que Grayson gustalle moito o drama. Exactamente. Como Grayson, podes os dos comprobar, Wendemer, xa sabedes como... non están redactados todos pola mesma persoa, senón que cada un foi unha persoa diferente. Descoñezo quen son estes ou estas estudantes. Colle a túa man, Desi, o teu pai. Mais con firmeza que con cariño. Xa. Filla, entendo que, como membro da familia Torrenegra, non hai neste ou noutro mundo moito que poida facerche mal. E acaricia o logo da súa casa. Que peor. Pero entendo e mira de pronto con moitísima severidade, sobre todo a Fairuit, por ser quen falou, pero tamén a Talit e Shainis, que aquí terás gardaespaldas que se encargarán de que nada che aconteza. Son amigos moi leales. De feito, se non fora por Shainis e máis a miña outra amiga que lamentablemente non está agora mesmo con nos, se non fora por eles... Shiny se intenta como cortarte, como se enteren dese outro evento, igual te sacan de verdade. No. No, pero todo ben. Quero decir que temos boas migas. Exacto, entonces como que nos... Pois que estamos aquí a unha para a outra, para calquera cousa que poida pasar. Vos mira a todas, fai facendo pequenas pausas, quédase mirando completamente para ti, Desi. Non quero ningún escándalo máis na nosa familia. No, claro que non. Escándalos, eu non deixaría que iso pasara. Padre, eu, ao fin e ao cabo, son filla túa. Algo de ti teño que ter dentro, non?
Así é, por iso seguramente esteas con vida todavía. Toma o que lle trouxo Shainis con moita elegancia, pero con certa presa. Érguese, con moita elegancia. Se me disculpan, vou un momento a falar co persoal o cargo. Claro, claro. Ningún erro máis, filla. Non se me ocurriría. Fai como a intención de facer un xesto respectuoso de despedida, pero non chega a facelo. E marcha. A tua Eu nai... fago. Que amable. A tua máis se relaxa un pouco máis, se acomoda. Así que a nigromante elegante... A ver, enseñáchesme moi ben. Dende logo, asegúrate de que as falandurías aquí estean ao nivel cando saian sobre min. Por suposto. Eu creo que quen te vexa, mamá, non poderá decir nada menos que cousas boas. Non o dubido. Todas escuras. E se queda mirando por resto das túas compañeiras e di: bueno, e vos que tedes a fortuna de poder estar entre o grupo de amizades da nosa filla. E imagino que ela nos chegará con moitas anécdotas turbias con vos, porque non vos presentades, sería un placer saber máis de con quen se xunta. Mira o resto primeiro. Eu son Shainis. Encantada. Monteverde. Doulle a man. En plan, continúa. Deixache darlle a man. Que generosa. Sí. E cales son as túas magias e logros na vida? Bueno, logros, pois... Shiny sen o entendida do mundo natural. Ela é experta nas cousas que medran as plantas, os animais, ese o seu reino. Sí, eu facía remedios na miña vila coas plantas. Unha cura... Vedes? Unha poderosa sanadora. Mira, como... É un mundo moi rico ese no que te especializarás, imagino. Así que... As pócemas son moi importantes cando os rituais saen mal. É importante que mellores e te esforces. E te apoia como con certa incomodidade a man no ombreiro para darche apoio e forza para que estudes, pero tampouco moi. En plan... Sí, señora. Eu son Talin Salinas, non sei, está como nerviosita, en plan, non sei que teño que dicir esta persoa, porque non me gusta que teña tanta autoridade. Supoño que estou especializada no mundo acuático, e fago un pouquiño, como que teño un vaso, e como que de auga, e fago que se mova un pouquiño, que fago un dibuxiño así dun golfiño, polo menos, para que se note o que estou dicindo. Bueno, que che interesa a ti, pois sei onde hai naufraxios, podo levarche ali, pero non podo dicirche moito máis, non sei que necesitas saber de mí. É dicir, en serio? Que guai! Ojalá podamos ir despois do curso, eso sería genial. Bueno, se coñeces algún naufraxio no que morrera algunha hidra ou criatura acuática poderosa, a verdade é que con esas non temos experimentado demasiado. Podería ser A ver, de interese. podes dicir unha criatura que poderías matar, a verdade, coñezo unhas cuantas. Mortas aínda non están, pero podemos facer unha colaboración en algún momento, non pasa nada. Bueno, se hai algunha criatura que faga un bo pago por elas. Trato sempre lle gusta facer. Pois mira para ti, Desi, como aprobando. Nunca sobra ter xente con naufraxios prota. Nunca sobra xente con contactos. Sí. Volve a vista hacia Faerut. Pois eu, lixe reverencia, eu son Faeruit, da antiga casa Drow noble Vandri, e son unha feiticeira das sombras. Pero lamento non ter moito máis que dicir, xa que despertei co estes poderes hai non moito, e a miña mentora, a que sospeito que é a miña mentora, desapareceu, deixándome
a min ao meu aire para que puidera experimentar e probar. Así que ti es unha desas criaturas. Unha criatura que camiña cunha lenda negra ás costas. Perdón? A maxia das sombras chegou a ti? Non me digas máis. A miña cara é de curiosidade. Primeiro, sí, o primeiro e o segundo era de duda, o segundo de curiosidade, en plan de que sabes? Non... Perdón, trato de Pensas, voz, cambiei por un momento, vale? pensas E de cambio. verdade que vou responder a esas preguntas? Eso é o teu crecemento persoal. Só hai dúas saídas aquí. Ou te volves unha non morta aos pés da nosa filla, ou resolves que che xerou esa maxia negra. Das sombras, quero dicir. Normalmente a maxia das sombras conleva algún tipo de risco ou maldición. Ou a superas ou caes. Cando fai esa pausa entre a maxia e despois das sombras, podo facer alguna tirada para manter a compostura? Sí, as tiradas dos vosos propios sufrimentos son Sí, libres. pero Son non sei Eso que mismo. podo tirar, non sei que podo tirar. Iso Sé para sería... desmayarte ou algo así, ou tiro No, desmayarte constitución. no, é para Sé que para intuición, a esos son carisma. miña era máscara, Carisma. carisma, salvación de carisma. Sí, a menos que quieras tirar en ganar ou algo así, pero entendo que non estás intentando No. ganar, estás intentando gestionar. Que non se che vexa o pelo. Pois o que poden ver as miñas compañeras é a máscara de póker que normalmente ten cambia por un segundo, e os sentimentos son duda e un anaco de medo e confusión. Eses tres. Bueno, é un placer coñecervos. Entón, unha experta en pócemas, unha experta en naufraxos e unha criatura que non sabemos se caerá ou non ante as sombras. Filla, recoméndoche que sigas a ver que acontece con ela, pero sen arriscarte demasiado. Sempre se pode aprender destas situacións. Creo que Fairy ten moita forza interior. Non lle queda outra. Dende logo, se non morreu ao conseguir esas magias, e máis se a súa mentora desapareceu, algo de forza interior debe ter. O caso é que canta lle quedará antes de que sexa absorbida por completo. Eu teño confianza. Excúsome e me levanto e marcho. Vale, con todo o respeto do mundo, o sea, en plan de non podo. Xa marcho. asustaches. Bueno, un placer, filla. Espero que se encontre ben. Eu penso que non terá ningún problema. Pero Bueno, uns todo se cantos. verá. Bueno, sí, que problemas tenos todo o mundo. Está claro que ten outros problemas aparte de ese. Bueno, filla, creo que vou a ver a que estará armando o teu pai. Intenta manter o perfil baixo por un tempo, polo menos. Claro, Ata que nos vexamos nas vacacións. mamá, Cóntame. ti soupelles algo de... Bueno, de xa sabes quen. Bueno, de cando en cando, pero non te preocupes, filla. Os contactos son fugaces. Pero bueno, parece que vai levando. Alégrame sabelo. Non te preocupes, diso me encargo eu, polo menos ata que sexas máis poderosa. Está claro que o necesito. Érguese un pouco para despedirse e acompañar a teu pai. Ela sí que fai unha pequena reverencia. Vos mira, Talin e Shainis. Agardo que xunto a vosa compañeira das sombras poidades cumprir a promesa que Sabino asumiu por a vosa parte. A promesa? Non te preocupes, non te preocupes. E bueno, tedes sempre ollo cando, aínda que xa escapou, hai unha drou da Casa Bandrí. Sei que soen acudir a esta universidade, así que, bueno, supoño que pronto haberá máis. Vémonos, filla. Hasta pronto.
Me sigue luciendo esas xoias con tanta elegancia. Claro que sí. Darlle recordos a Wolfgang e a Lucrecia. Por suposto, pronto estarán por aquí tamén. Ah, que maravilla. E se despide cun xesto sutil e marcha. Mentres todo o mundo a sigue mirando e admirando como se hubiera aí un dramático silencio. Que intensa esta xente, non? Estás ben? Nin idea do intensos que poden chegar a ser. Isto Queres ir xa a casi a pareceu botarche auga na cara e todo iso? Ah? Queres botarche un pouco de auga na cara? Queres que... Se non tuveramos clase iríame directa á taberna. Creo que farei eso despois de ir a clase, porque está claro que teño moito que recuperar. Si quero que meu pai se me quite de encima un pouco. Bueno, polo menos deixame facer isto por ti. Quero chegarme, poñerlle as mans ao lado da cara, ver se me deixa. Sí. E todo cual, quero conxurar protección contra o ben ou o mal. Porque non creo que me fío dos seus pais, pero é protección técnicamente contra fata, contra non mortos, contra non sei que. Contra as sombras de Firewind. Ai, pobre Firewind. Como se pasaron? Como se pasou? Que señora. E supostamente Garda. faiche sentir máis valente, máis así. Oh, moitas Vale. gracias. Me ha llegado al cocoro. E antes de Claro que que a tua nai se afaste de todo, Shinies te ves aparecer unhas moedas como pago a todo o da mesa nas túas mans. Wow. Sempre teñen que lucirse un pouco, sabes? Nunca poden deixar o diñeiro na mesa como a xente normal. Bueno, Pois eu conto as monedas e digo, vou levar a xefa e eu teño que marchar. Propina aí, de si sobra. sobra, quédate a propina. Quédate a propina. Con cara de trasna. Bueno, ahora, o sea, pregunta, como se di? Ahora temos máis clases, non? Que tiñamos? Sí. Eu sí. Eu teño botánica, pero non sei se o resto tiña. Si, Sí, eu tamén. Faeroid tiña botánica. Botánica. Onde a teño a matrícula? Non. Ah, vale. Bueno, pues teremos que ver despois. Por certo, aínda temos algo de tempo? Podes volver ou se non poderíades quedar despois. Imos a facer No, salto no, de no, día no, no, despois no, desta no. escena. A pregunta. Puiden ver si Seiji está no comedor tamén? Non estaba aquí. A busco. Non está na Biblioplex, que é onde estades. Ou vas a ir a botánica ou algo. Salgo, co tempo que teño vou buscala. Vale, pois tira Pouco de percepción. Percepción. A ver. 13. Non a topas. E nin sequera ten botánica, así que tampouco sabes onde pudo ir. Vaya. Sí que a sacrificaron. Shit. Pues vou cara ao onde é que dixo Aurora Luna onde practicaban? Creo que non che dixo o lugar, pero a maioría das actividades prácticas son na Biblioplex, algunha das aulas aulas ou espacios que hai atrás. O que pasa que é cando corresponda no horario. E hoxe non hai. No, vélvete con nós, muller. Hai mañá. Bueno, en fin. Vaya movida.
Podía ser peor, supoño. Moitísimo peor, é que non tes nin idea do moito peor que podía ter sido. É que me podían ter teleportado para casa, aquí neste mismo instante. Sí, para unha persoa que quere estar aquí. Está Eso moi digo feo, eu, obviamente. eso digo eu. Está feo. En xeral, ben, o que non me gusta é eso que dixo meu pai dos escándalos. Escándalos? Que escándalos? Si un nigromante, que importa de los escándalos? Vive nunha cova, bueno, non nunha cova, nun castelo antigo medio semiderruído, pola estética, pero que xa era el o raro da súa vila. Bueno, a familia xa del xa era rara da súa vila, en fin. Ten pinta de que lle parece humillante non ser vitorioso en todos os combates. Es que nada. Sí, Para min humillante é que che pillen que che fan unha foto no que estás feito un desastre. Eso pareceme un escándalo. Que nun combate perdas cando estás en primeiro curso, pareceme natural. Pero bueno. Moitas gracias, Talín. Moitas O gracias. escándalo é a universidade que non sabe traballar. Ti fixeches o que podías. O que non sei como chegou ao ascento da fala ata allí. Bueno, falaban moi por riba, mellor enteráronse por voces. E xa está. É unha boa pregunta, pero tampouco... Pero creo que haberá moitos métodos polos que... Entonces quedase pensando nunha cousa que soñou, que foi cando estaba inconsciente, que tivo aquel soño que estaba falando con Jevanesh e el decía algo así como de ir afora. E quedo pensando neso e fago nota mental para ir despois de clase a punta de flecha a preguntar, a cotillar sobre eso de salir afora do campus. Que, vamos, que nota que é o que quero facer despois de clase. Pero de momento non digo nada. Vale. Vou pasar o símbolo que foi o que tocou o teu pai para que todos saiban cal é o símbolo familiar. Non sei se alguén máis quere facer algo neste día ou se non imos a saltar pronto ao seguinte. Outra cousa son os traumas que lle pasen a Firewood polo camiño este día. Eu tiño dúas cousas que facer antes de que pase o día. Algo para a noite, pouco máis. Vale. Que queredes facer? Eu, en canto acabe a clase, quería ir a punta de flecha. Pero como igual si Firewood non ten botánica, igual quería facer algo. De feito, sempre esquezo onde está o calendario. Perdón. Ponte un... Vou non volver a pegar. Vou a pegar na Aquí está. xa encontraste, ok. Sí. Tens que facer unha carpetiña aí de Sí. marks para nascente. Teño. Pero bueno. Pois non sei se alguén máis quere facer algo antes. Mentre eu miro estas cousas. Desi, ti buscarías a Firewood? O sea, despois de clase, ti non tes botánica? Pregunto. Quen? Firewood. Non teño botánica. Botánica, ok. Teño historia da maxia e arte. Pero iso é de primeiro, non? Tedes todas menos Firewood. Okay. Pois sí, antes de ir a ningún sitio iré á residencia a ver si estás. A ver si está Firewood na súa habitación, un salón ou algo así. Vale, pois Firewood fai unha tirada de salvación de constitución e se a pasa, Desi faz unha tirada de percepción. Jesús. Está desabonada ás 11 hoxe e o que hai. Dios, eso quere decir que no. Vale, Firewood, por onde te terías movido? Supoño que
pode ser random o teu movimento. Sí. Aínda non coñezo moito a universidade, entón vou mirando polos pasillos, quizá en algún momento intento como atopar unha salida afora, entón vou mirando, pero non chego a saír. Da Biblioplex ou do... No, a Biblioplex marcho. Vale. A Biblioplex entendo que é un edificio ou é Mm. E unha a sala? biblioteca, pero o sea, é como edificio central, onde están todas as universidades, as escolas separadas, e a Biblioplex é No, o pues, centro. ok, pensaba que era solamente a parte de la cafetería e demais. No, pues entón sí, nesa parte. Subo as escaleiras, miro por sitios. Vale, pois fai unha tirada dun dado de 20. Eu? Sí. Ah, Ui. Vale. Pois mentres estás por aí, no estado no que estás, atopas a unha noma chea de enerxía, moi ilusionada, organizando cousas, está como super motivada. Vou a ser Slav da morte e vou practicando. Non, pero nada, confía en min. Jo, jo, jo. E te chegas a ela. E que pasa, Fairwind? é unha das compañeiras de clase, non? Sí. Pois pregunto, en plan de, bueno, non lembro o nome. En ese momento non estou para pensar, en plan de, perdona, ti es unha das compañeiras que temos en clase, non? Sí, un placer. Lle dou a man tamén. Necesito un favor. Claro, dime. Miro un pouco a se alguén podemos falar nunha das aulas. Isto está se volvendo un pouco raro. Tía, eso tiñas por que pedir a min. Que te daba. Que necesitas? Os dados? Non. De feito, comezo a respirar máis axitadamente. Estás ben? Ela é moi chiquita, así que tampouco che chega para Sí. necesitarte. Eh, Podo pedir axuda? Podo chamar a Mavinda? non hai falta. Es que me sabe mal a mí como jugadora. Bueno, verás, teño unha condición e necesito un pouco da túa dos teus da túa enerxía, da tanta enerxía que tes. Mirache moi raro. Iso que queres xogar a rol? Que podes describirme o rol, por favor? Pois mira, Como son é? uns xogos moi emocionantes. Ti meteste na pel de algunha criatura ou dun héroe. Por que me miras así? Sí. Miro directamente e aliméntome. Pois fai unha tirada a ver se te pasas ou controlas. No, tío. No te pases. Que tirada, Pois depende da poción que te estea gobernando, pero en principio son ou salvación de carisma ou constitución ou... Ti me dirás. Sabiduría diría eu, pero Escolle a mellor. moito instinto non está Escolle tendo. a mellor. Non sei, a master que diga. Como te sintes? Bloqueando, estás intentando bloquear, ¿no? Estou intentando controlar un pouco. Pero estás intentando controlar o teu corpo para moverlo a tempo ou estás intentando controlar as túas emocións e como As emocións. relaxarte. O corpo está perdido.
Pois vai tirada de sabedoría. O sea, de Sabiduría. carisma, de salvación Ah, de carisma. Vale. En última instancia collo a pedra nunha Vale. man. Vale. Non che vai Preparado. durar. Vale, vale. Vas sentindo a emoción de Rosy. Non sei se che van entrar despois deste momento ganas de apuntarte ao clube de rol. Pero despois deste momento no que ela che conta todo e se queda como un momento bloqueada, ao cabo dun anaco notas como o seu corpo está moito máis feble. E ai, síntome un pouco rara. Creo que non sei se conseguín convencerte, pero creo que vou ir descansar. E ves que camiña así un pouco e vai como despaciño ata que parece que ve a Cadoras na distancia. Cadoras achega moi efusivamente, a recolle a lanza e nota que ela non corresponde como sempre. A recolle en brazos porque é moi pequena. Parece que lle di algo moi entusiasmado, en plan, imos ir ao lago para que vexas as fermosuras de ali, poderás recuperar todas as ganas de xogar. E ela parece que vai con ilusión, pero con pouca forza, e se van afastando de ali. En ese momento eu miro hacia o ceo e estiendo as mans, abro a boca, deixo sair os colmillos e deixo ir un gemido de gusto. Oh, tío. Qué movida. Qué movida. Pois, que querías facer, Desi? Joder, seguir esto va a estar difícil. Bueno, quero dicir, descubres isto, te deixo nas túas mans. Claro, a ver, eu estaba buscando, pero fun á biblioteca, o sea, estuve así ao lado da cafetería e despois fun á residencia a ver se estaba. E se non a encontraba, pois dixen, bueno, xa falarei con ela pola noite, sabes? Na vou buscar por todo, sabes? No. Era, vou ir mirar a ver se está na residencia, se está na residencia bien, se non xa falarei con ela despois. Vale. Imagino que non estaba na residencia. Non. Non ten pinta, non. Vale. Vale, pois moveste pola universidade, Rosy tampouco, igual escoitarías que Rosy comentou por aí que igual Fairy se apunta as extraescolares de rol. Pero como Fairy é rara porque é tan en plan de que fai que debe ter algún tipo de complejo, bueno, algún tipo de complejo. Debe ter algún tipo de trauma, que lle pide, que seguro que Desi pensa, esta pedironlle que se metera en rol e ela por non dicir que non metese en rol. Podería ser. Vale, pois Así que vou á taberna. vas a taberna. Sí, Vas a ver, con- dígolles a Shiny e a Talin se queren vir á taberna tamén. Non teño problema. Eu necesito beber. O sea, é moi urxente. E ademais teño que averiguar unha cousa. Todo isto é pola noite? Ou despois das clases? Como é? Isto entendo que xa, ela mínimo vai despois das clases. Sí, Logo, eu despois. Sí. Shinies ten algunha extraescolar, pero supoño que isto xa van máis así sobre as 7 ou así. Porque recordo que Desi ten apuntes que coller de todas formas. Sí. Se despois decir, supoño que poderías entrar máis tarde, porque te enterarías onde están se preguntas, vamos, non. Eu supoño que se ides pola tardiña si quería. Sí, bueno, eu iba a ir máis ben pronto, pero podo esperar, si dis, bueno, esperádeme que teño non sei que, espérote sin problema, sabes, en plan, whatever. Vale, pois cando saía de xadrez máxico si que iría. Vale, pues entonces allá vamos. Vale. Vos achegades ao local favorito de Desi. Ay, qué raro todo. Veña para adentro. ¿Quién está? Sí, que está alguien dos nosos compis. Está Javanesh por aí, non está Javanesh? Está. Eso espero. Importante. Que queredes que vos invito?
Eu necesito, sobre todo, algo que me manteña hidratado neste momento. Este país non me gusta nada. Vou pedirlle a Nora que me cambie a cama, me poña unha piscina, porque sinto que vou morrer en unha semana, verdade? Así que Non calquera está cousa mal, que ya. sexa líquida xa me chega. Algo, o sea, alcohol non, algo que te hidrate. Sí, Vale. o contrario do alcohol, vale. Sí, o contrario do alcohol. E ti, Shainis? É un zume. Pois outra cosa que hidrata. Moi ben. E póñome buba a barra. Hola. Benvida, elegante nigromante. Acabo de ler Isa. Teño que ter unhas palabras con algunhas persoas. Non sabía que coñecías a Antero. A quen? Quen escribiu o do elegante nigromante foi Antero. Vaya, e eu botando toda a culpa a Grayson. Non podemos dicir que non fora idea súa. Ah, quen é Antero? É un alumno de cuarto. Vaya, é guapo. E non é un pouco turbio que un de cuarto estea fixándose falando de elegante dunha nena de primeiro? Non é un pouco... A ver, non sei, temos como 20 anos, creo, non... Sí, pero... Ti xa sabes como é a vida real. Bueno, depende dos Mm. teus gustos, por suposto. Os meus gustos son moi variados. Pois podería ser. A ver, a verdade é que é deste tipo de persoas que non falan moito. A pesar de ser un semi-elfo cunhas orellas moi puntiagudas, ten barba, así que normalmente iso é exótico, porque non soe atoparse. Claro, claro. A ti que te parece? Bueno, por que non? Mira, vou invitar aquí as miñas colegas. Elas queren algo hidratante, uns zumiños. Aproveitade e pedide un zumiño grande se invita a ela. Exacto. O máis grande, bueno, non o máis grande porque se podría ser enorme, pero unha cousa así. Perfecto. E eu unha copiña de anís, por favor. Moi ben. Vai con cuidado que acabas de recuperarte. Non, si o necesito. Xa te enterarás, pero viñeron meus pais a botarme a bronca. Así que esas elegantes criaturas das que falan e que aos seus pasos morren as plantas son da tua familia. Unha aspira a ter semellante poder, a que os seus pasos mordan as flores e bueno, se desmaien as persoas da impresión. Bueno, é un loable obxectivo. Eu creo que sí. Xa me dirás se vou por bon camiño. Tirando ficha. Inmediatamente. Tirando ficha. Bueno, non te vexo mal. Polo pronto parece que retaches a morte. Así que iso xa impón. Brindaremos por eso. E se serve un pouco e brinda. Antes de volver á mesa e que o escoitedes vos, voulle preguntar, oiches, Vanés, ti tes certa experiencia xa na escola, na universidade? Claro. Sabes se hai forma de salir do complexo universitario? Claro que hai. Pero entendo o que dis ademais das excursións reglamentarias. No, por suposto que nunca se me ocorrería semellante cousa. Que precio ten esa información? Que estás disposta a pagar? A onde queres ir? Bueno, a verdade é que non pensara a onde quería ir, simplemente que quería ir. Queres sair por sair? Si que estás animada con quebrantar as normas. Non dixen inmediatamente, pero esta información para o futuro. Pois está interesante sabelo. Bueno, ti ven cunha proposta. Pero de todos modos, se che interesa tanto sair, podo facerche saber cando me pidan algún tipo de axuda, apoio que implique sair. Estou interesada, claro que estou interesada. Bueno, pois eso si queres avisarei cargar, eso si che ven ben cargar con unha inútil de primeiro que se desmaya cando ve unha luz moi forte. Bueno, sendo un ser da escuridade, normal que a luz te impacte, non? De todas formas, eu normalmente non vou a esas saídas se eu quero manter o meu traballo. Claro. Comprendo. O sea, que sería como un traballiño, unha especie Sí. de recado.
Che recomendo que nese caso non vayas soa. No, nese caso eso non se me ocurriría. Xa teño bastantes problemas. Bueno, se te pillan a primeira vez, a menos que sexa algo moi grave, simplemente pasarías un pouquiño, pois, xa sabes, no lameiro a estar unhas horas, uns días, dependería. Non me preocupa nin a vinda nin o lameiro. Preocúpame outras cousas. Algo que irás moitas compartir? gracias. De momento non. Non hai problema, aquí estou para servila. Unha ten que manter algo de misterio. Oh, estás completamente rodeada de misterio. Se tuvera un abanico faría así, pero non teño. Así que vou a levarlle as bebidas ás millas colegas. A beber así. E mi capitanis. Ai, que frustrante todo, de verdad. Por Bueno, que? pero nin tan mal, ¿no? Ao final saíches ben parada da visita dos teus pais. Sí, eso ben. Non... Entón, Ai... É difícil de explicar, Shainis. Eu, durante esos 10 días, pensei que estaba facendo cousas que ao final resulta que non estaba facendo. podo tirar perspicacia. Podes? Non te fías? Ou queres saber a súa frustración? Shiny se queda como estaba. Pensando que estaría facendo ganchillo. Claro, igual pensou que remataron a bufanda e non era verdad. Nese momento aparezco, vale? Ah! Te estás a falar. En cando te vexo, levántome. E vou cara a ti. E digoche, ai, estábate buscando antes. Ah, Sinto moito... mil disculpas. Non te disculpes, polo por que te meu disculpas? comportamento. Teñome que Porque disculpar eu. non fon propio de min. Como que non? Este- Teñome que disculpar eu por como son meus pais. E non pensaba que miña nai se ensañaría tanto contigo. Sinto que che fixera pasar un mal trago. Non é nada. Moitas grazas. Veña, que te invito a algo. Ah, Que te apetece? e miro un pouco alrededor. En plan de, é a primeira vez que estou é unha taberna de estudiantes ou... Sí. Pero que está? Fora da universidade? Non, Ao está todo lado? dentro do campus. Todo por onde Ah. vos movedes en principio dentro do campus. O sexa, esta taberna é pública, de feito, non é un garito destes ocultos. Hai 3 lugares para tomar algo no campus, este é un deles. Vale. Pois, grazas. Non sei que poden ter aquí, pero... E en casi de todo. A sidra está moi boa. O El anís licor cá. tamén. Está ben. Ok, vale, vou probala. Pareceme ben. Pois pido eso. Sento. Vale. Te digo, unha compañeira que bebe máis do teu gusto. Cho sirven. Efectivamente. Podedes notar a Feiruid máis relaxada. É como, Sí. como se ten máis vida. Eu, de feito, iba a preguntar si se che notaba alterada. No, Pero alterada no. está- É calmada e de feito un pouco como o que queda despois dunha euforia, os rasgos de decir, xa estou un pouco máis calmada, pois iso. En plan de, ás veces móvese un pouco, aínda non está, pero non é de nervios. É como en plan de, ok, acabo de, por exemplo, correr e agora estou calmándome, non? Pois xa está, Sí, estou sí. na parte de calmarme. De si só ten pensamentos impuros. Dixo, esto... Sei como se relaxou. Sí. Todas teorías son todas incertas, pero bueno, da igual. O SDM, como se chamaba o tipo ese que me botou un piropo no periódico? Que eu vou apuntar para futura Antero. referencia. Pois eu pregunto a Como? Shine, Antero. mi Shinies, non sabía que traballabas na cafetería da biblioteca.
Pero, bueno, sí, está aínda procesando de mis shinies. Sí, é que, bueno, non teño moitos cartos, entón sei que hai alguén que pague, non sei, a matrícula e todo isto, pero non sei quen é, tampouco quero abusar, entón, pois, estou intentando sacar uns cartiños para, pois, os gastos e todo. Entendo. Ti, bueno, se pone a pensar, non ten ningún problema porque pidió máis caro da carta. Pero bueno, eso é unha axuda. Se queredes alguna vez, non sei, encargar algo ou podo, xa que traballo aí, podo, non sei, quizáis aí algo especial que poda facerse. Facedes encargos para enviar tamén? Ou soamente comida Pois non sei, da universidade? teño que preguntar á xefa, porque Entendo. estaría ben, a verdade. Un envío ao domicilio, igual podería preguntar a, como se chamaba? A da raposa, Bradley, aínda que chegaría un pouco revuelto todo. Ves que empeza como Seguro. a divagar na súa cabeza, como... Está lucubrando. Seguro que hai algún feitizo ou algún conxuro que pode axudar nos envíos de alguna maneira. É verdade. Vas un familiar, invocas a un mono Tamén. e o mono lévacho, pode andar e pode coller cousas. A cousa tal é que non chegue revolto. Pois ensinaslo e dille, non o revolvas, e ya está. A verdade é que aínda estou collendo o concepto de maxia porque supoño que algo teño, pero non sei como funciona moi ben. Bueno, supoño que iso é parte de polo que estou aquí. Bueno, esa é unha pregunta, por que estás aquí, ti? Porque estás un pouco como a min, a verdade, estás a velas vir, a ver que pasa. O sea, esa impresión que das, non me quero meter e dar ideas falsas. Ao contrario, Talin, mis shinies parece querer estar aquí. Bueno, estou preguntando agora a Shinies. Que me responda e logo xa comentaría os meus problemas. Perdón. De feito, eu o que quero é aprender a curar mellor. Atopei unha muller que dixera que estudiara nesta universidade, que aprendera feitizos para curar e para axudar a xente. Bueno, pois eu, aínda que cos remedios das plantas podo chegar a facer cousas, pois tamén quero aprender a facer iso. É interese profesional, supoño. E tes algún feitizo, alguna habilidade máxica que aprendiches xa? Ou aínda estás... Bueno, mirando? estou vendo a ver que atopo, porque non coñezo moito. Entendo. E ti, Talin? Eu que? Por que estou aquí? A ver, queda claro que non sabes moito no tema, pero supoño que a miña pregunta é se xa te calmaste? Ou prefires algún té que poida axudarte? A ver, estou ben, no sentido de que tampouco estou nun perigo inminente, así que podo procesar as cousas. Tiven aí unha noite para pensar as cousas, fundarme en baño, porque aquí non hai costa por algunha razón que parece terrible. Pero bueno, cada un ten que adaptarse, supoño. Non está tan mal, non estou acostumada a non ter 50 cousas que facer cada día, aínda que as teño. Pero bueno, aínda non sei se teño que comprometerme con elas, así que... Estou asimilando non fuxir de aquí correndo hoxe, porque se hai 50.000 magos e hai 50.000 persoas que poden voar, van a toparme antes de tempo, porque, repitamos, non hai costa. Así que teño que pensar mellor os meus pasos.
pero non creo que vai a marchar esta semana. Trataría de adaptarme polo menos para estar ben no tempo que dure aquí. Eu póñome así e digo, espero tamén non ter que cumprir a miña obrigación e impedir a túa fuxida. E mírote fixamente. Que queres Durante decir eso. con iso? Como que obrigación? Con quen? Quero dicir, queres fuxir, non? Eu estou aquí para axudar tamén. Pidéronme que fora a buscarte. Entón, son, en certa maneira, responsables, supoño. Non sei cando acaban as miñas obrigacións. Entón, sería máis sinxelo se non teño que perseguirte. Eres a súa guardaespaldas? A súa niñeira? A chofer? Non sei conducir, pero se iso é o que se require de min. Pero Repito, por que? quen? Por quen? Se encolleu de ombreiros, se fixo así. No, vai xixi así, despois é un... polo centro. Polo centro. Tiro perspicacia. Eu tamén. Ataque de tamén. perspicacia. Xenis ¡Ah! Xenis está. Un 17. Xenis aínda está loading, centro. Xenis. Un 20. Pasus. Wow. Wow, ok. 17 Claro. e 20. Uf. A ver, tira engano se queres, pero non hai engano aquí, creo. No. Creo que Misterioso, se nada máis. está omitindo información sendo Sí. ambigua a propósito. Vale. Misteriosa, como sempre. Que podo dicir? A ver, un momentito. Vale, Ese parágrafo dúas. O 17 non estou dicindo todo, pero non estou mintindo. Vale. O sea, algo ten que ver co centro, pero pero non, bueno, hai máis historia que non sabemos. Tamén o que notas é que o que dixen antes, o seu comportamento é como un pouco máis tirado para adiante agora mesmo. Está máis Non chill. é máis, normalmente non é así, notas a diferencia. E ti, Tallinn, que notas é que non está mentindo, pero tamén hai dúbidas de se ela mesma da información que ten ela mesma, perdón. Que juicy. Ai. Mira, Feruitz, eu non sei se te das conta, pero unha persoa que se dedica a decir que sí porque alguén lle invita a unha banda non ten ningún tipo de autoridade sobre min. Sentes autoridade sobre ti mesma que te crees ti para meterte na miña vida. Non vou meterme Tallinn. na túa vida. Estás metendo? Que saberás ti de min para andar a permitirme ou non permitirme facer algo? A ver, Ela xa dixo que non é cousa súa. Estará traballando como Xainis. Digo, un pouco para conciliar o ambiente. En plan, será un traballo como calquera outro ou algo así. Ainda que non o Pois- crea de todo. Pero non entendo porque tiñas ese ollo como para vigilarte. Parece que alguén está moi interesado en terte baixo control. Ti? sí, Mira, que fas? Es perigosa. que eu saiba non. Que eu saiba non, pero iso non implica que non me relacione con xente que non me deixa fuxir das súas redes da súa forma de actuar. Cando digo que coñezo naufraxios é porque sei que nos provoca, digamos. Oh. Entendo. Así que é difícil sair desas dinámicas, supoño. Bueno, o mellor é unha oportunidade agora que estás aquí, bueno, quitando o feito de o ollo que deixaches no outro lado e o feito de que Faeruit non va a delatar nada que faga, verdade?
Tiran gano, veña. Alzo un ollo. Unha ceja. Unha cella. O ollo tamén, eres un feiticeiro das sombras, podes facelo. Quero dicir, teño 2 ocos negros aí mesmo, entón. Pois igual aquí atopas, non sei, a liberdade que non podes atopar noutros lugares. Ou os medios para conseguila. Podo entendelo, pensei un pouquiño neso, por exemplo, na clase de Berelda de hoxe. Pero ao mesmo tempo, estou rodeada de nigromantes que poden andar por aquí como lles dé a realísima gana. E ninguén se asusta. O sea, está aceptado, supoño. Hai un Un dos profesor que hai cousas moi extrañas coa morte. Penso que un dos decanos é vampiro. Non me extrañaría a Sí, estas iso é alturas. verdade, o de Elemental, creo. Non era o da vida? Da Non Bea? recordo. Bueno, un... Ti estabas interesada nesa... Sí, sigo interesada, porque ao fin e ao cabo é a rama familiar. Non sei, os teus pais ten pinta de ser xente con bastante influencia. Iso non quere dicir nada. Aquí non. Solo que lles deixan pasar e mangonearme. Bueno, eran antigos alumnos tamén. Non sei se iso ten que ver. Quer saber que... E de feito, Igual un profesor é compañeiro. Imagínate que estuvieron liados antes. Igual hai anuarios. Deberíamos mirar. Sería tan divertido. Fairet, podeche facer unha pregunta persoal? por supuesto. A ver, A cambio dunha. vale. Unha pregunta persoal a cambio de outra pregunta persoal. Miña nai é unha persona particular, pero ten moi vos distintos. Entonces baixo a voz, o sea, que nos oian as outras dúas, pero para que non nos oia nadie máis. Eres unha criatura non morta. Unha persoa non morta, perdón, unha persoa non morta. Sí, é persoal, sí. Sí. As miro, as Con tres. todo o meu respeto e admiración. E digo, non sei que son. Descartei algunhas opcións máis simples ou máis típicas. Por exemplo, un zombie ou non, ou outros tipos, pero non teño coñecemento da cantidade das criaturas que poden ter os rasgos similares a min. Entón, Preguntáchelo aquí, non sei, Sí, se aquí non o coñecen. Sí, preguntei, no. E dixeron que investigaran. Iso é todo o que dixeron. Que tiña que ter paciencia. Eu como teño background de nigromante, recordo algo, si é como unha especie de, sabes, típico glosario de criaturas del abismo. En plan... Do abismo. Como a lista dos reis godos. Hai, o sea, podría facer como un Enciclopedia check de dos historia ou algo así. nigromantes. Bueno, Bueno, quere dicir sí ou bueno, quere dicir no. a ver, supoño que coñecerías bastantes criaturas que non están nin aquí nin alá. Que De queres oídas, intentar adiviñar que? Sí, ou si se me ubica. Por probar. Bueno, pues tira a ver que se te ocurre por aí. A ver que se me ocurre. Bueno, nada. A resposta é nada. Non se me ocurre nada. Os Demasiado non delgado. mortos existen. Eso non existe. Bueno, a ver, coñecerías criaturas que admiras, pero vamos, non creo que pensarás que unha liche, pero bueno, hai esta opción. Hai tamén criaturas afogadas que logo se erguen de novo. Non ten a pelo suficientemente podre como para isto.
Non lembro afogarme. Non. Hai aparicións, ainda que normalmente son máis incorpóreas. Ujú. A toco. Non son... E logo hai criaturas que parecen máis vivas ou menos, pero normalmente teñen algún punto extraño ou antigo ou sabes que criaturas que poden facer unha ilusión de apariencia, pero en realidade son todo osos, por exemplo. Bueno, non respetable. que eu saiba. O único que teño así que non puiden atopar ou investigar son os meus ollos. Mm. Que sei que son moi diferentes e asustan a maioría. Non é unha cosa de... Perdón se é ofensivo. De Drow. Non. Pensaba que todos os Drows erades así. Claro, como a Eh, outro non lle vemos nunca a cara. É que é esa a primeira Drow que coñezo. Hmm. Para ver na escuridade ten que ser útil, a verdade. Mm. Ves ben na oscuridade? Ui. Igual non debería ter preguntado iso. Vexo. Que guai. Como me gustaría a min ver na oscuridade. Pero esta raza non ten nin 30 pés de visión na oscuridade. Nada. Vale. E agora a miña pregunta. Adiante. Bueno, é máis unha petición que unha pregunta. É que xa que tes os teus pais son nigromantes e ti estás a estudiar nesos temas, se poderías axudar na miña investigación cando poidamos. Pois claro, encántame investigar e estudiar, por suposto. Eso. Espera. Que queres decir con axudar na tua investigación? Non coñezo todos os detalles. Non sei se teño a sensación que os profesores van facer o seu traballo en tempo. Entón, quería tamén investigar por a miña parte. Pero claro, non coñezo como e ti se tes familiaridade neses temas. Entón, Pero non podemos facer, non farás, non me meterás en sacrificios humanos sin preguntarme antes e pedir o meu consentimento, non fago sacrificios. Pero vale, por se acaso. entendido. Ok. O consenso é importante. Sempre. Bueno, non sempre. Estou de acordo, pero sí. Sí. En plan, ela di sempre, despois acórdase de todas as... Sí, eu tamén rituais, fixen unha... Ajá, ok. Ok, sí, bueno. Entre colegas. Eu meto máis para dentro na silla e achego a Shinies apartándome un pouco e ya está. En plan, Por certo, Talin, ti dixeches que non había mar, pero é verdade, creo, ainda non coñezo todo o contorno, pero creo que na Escola de Natureza e Equilibrio eso a vin dende fora cando ia a clase, pero creo que hai como uns xogos de auga e, bueno, como a principal criatura é a Moura, igual aí, non sei, podes probar a ver se estás a gusto por aí e dar unha volta. Podía ir, polo menos para que me den consellos para que non me deshidrate nunha semana, a ver se teñen pomadas ou algo polo estilo. Bueno, suponse que a Moura vive na auga, non? Algo tendrá que Sí. saber. Só topei un río, así que agradezo moito a súa información, a verdade. Eu necesitaba urgentemente ter unha fonte próxima para poder mirar esas cousas. Ese tes dificultades tamén pode axudar. Eu teño ungüentos e bálsamos para axudar a xente. Ungüentos. Sí. Bueno, non creo que sexan medicinais,
pero bueno, eran cremas, ungüentos, inciensos, aceites que utiliza. Aquí paro un momento de falar. Teño coñecementos para axudar se te atopas nun problema. Non te preocupes, eu non me pudro como a ti. Eu estou ben como estou. Miro a Desi con cara de... Bueno. Ai, cada vez circunstancia. Que ben se levan, verdad? Que canta amizade. Entendo. Perdona, Antonio. Vale. Entendo que pasades o resto do día cohesionando a tope, como estades facendo agora. A idea é que entre os días 4 e 7 de Samonios, pois pasaría a vida por diante. Así que imos a... Salvo que teñades algunha escena super importante que querades facer eses días. Un pequeño detalle. Podo enviar unha carta? Si, ti deixasme escrita e eu levo a destino. Vale, simplemente para deixalo aquí en audio, ¿no? Una carta a rasgos, los rasgos serían en plan de querida baronesa, ao final estou ben. Lamento non poder escribir antes, pero tive unha serie de circunstancias que impidieron o feito de poder contactar contigo. Boto de menos as nosas interaccións e as visitas e penso moito en ti. Espero que esteas ben e agardo outro momento máis na túa compañía. Entón o que fago é poño un pouco de aroma, incienso, píntame os beizos, planto un beso na carta, vale, me limpio e a envío. Vale, pois nada, carta quedaría enviada. E xa está. Eu sí que teño unha cousa que facer, pero poido esperar a facela se me dis que non me recibe, que eu ainda quero falar con Cinzos. Pero podesme decir, non quero falar contigo, pero vou insistir, porque teño que insistir. Vale. O sea, cando seña, ela Desi vai nos seguir intentando hasta que reciba. Vale. Cando seña que suceda eso. Pois ao longo destes días, nalgún punto que Talin se atope en soidade, que estarías facendo, Talin? Por exemplo. A ver, agora mesmo Talin nestes días está rollo administrativo. Está cambiando a cama para algo decente. Está reacondicionando todo para non morrer de pena. Está falando con Mavinda para que lle cambie un apelido no que é o matrícula porque está cansa de que lle chamen polo apelido que non é. Está lendo a legislación de todo o sitio e pasando limpos apuntes que lle pasou Desi porque se alguén che dá apuntes, les pasas a limpio al momento para devolverlos. Ainda que non me interesen. Vale, bonito. pois nalgún deses puntos, quizáis cando nunha destas foches a preguntar a habitación de Desi se estaba e non estaba, antes de que saias pola porta escoitarías un Talin, agarda! Dime, que queres? Tilana, imagino, non? Larín, que é a compañera de Desi. Vale. Deime conta de que tes un corpo como moi perfecto para a auga. Son entretón, efectivamente. Sí, como o meu pai. Quería... Ti quererías, seguro, porque se te moves así, está grande o que emites. Supoño que he quedado un rato mirando para ela fixamente, tratando de entender que está tratando de pedirme. Pero imagino que no momento conectarei a neurona e farei a versión decente diso. Pero con calma, porque non sei, pero con dúbida, en plan, é isto ou que estás dicindo? Isto? Non sei. Oh, que perfección! Por que non te apuntas a isto da auga que danzas e así, pero na auga? Moñeira acuática, supoño, mirei a lista.
sería genial estar contigo ali se nos facemos pois unha amizade, podo levarte. A veces me esquezo onde están, pero podo levarte os meus recunchos máxicos. Apúntate, Talin, apúntate. Que tipo de recursos máxicos? Mírate de arriba abaixo. Acuáticos, como non? Talin, os seus recunchos máxicos acuáticos. Guiño, guiño, colazo, colazo. Como mínimo está intrigada pola conversación, aínda que non entendo moi ben as súas metáforas. Porque, a ver, podo pasarme por onde ti queiras e botarlle un ollo, polo menos, supoño. Non teño por que apuntarme máis dun día, simplemente probar e mirar. Non tes? Pero non entendo por que non te apuntarías. Home, depende, eu non sei se aquí facedes a miña maneira, a maneira de outro sitio, ou eu non sei como ides aquí. A tua maneira seguro que está ben, porque eu estou apuntada e hai moita variedade. Hai unha rapaza tamén que é unha llena así de aire, que é a irmá de unha medio amiga de Desi de cinzas. Sí. E logo hai alumnas tamén, esa é de terceiro, e hai outra de terceiro, e de cuarto, hai outra, unha elfa mariña. Ah, vale. Podo situarme, coñezo. Llenarse de aire pareceme extraño porque deberías desaparecer no medio da auga, pero o resto podo entendelo perfectamente. É que lle Bueno, gusta pues, moito moi- bailar. Vale, se só é mirar, podo mirar se me interesa o que tedes que ofrecer, que a mellor eu que sei, estilo de competición e prefiro facer algo máis tranquilo, pero No, seguro que che gusta. Sí. Practica as posturas, porque se che dan moi ben, seguro que traes unha moi innovadora. eu chamo equilibrio, pero cada un chama como queira. É que o equilibrio é difícil, menos polas mañás é sinxelo ata que caes. Bueno, o bo da auga que non podes caer, supoño. No. Verdad. Ademais, é tan agradable moverse entre as augas. E se queda uns minutos así. Oh, que cute. Podo tratar de mirar se... Imagino que é unha humana, non? Ten Sí. algún trazo característico que diga, vale, ten ascendencia de Tritón ou algo? Podes tirar, que igual coñeciches a alguén da familia. Podes tirar ou Sí, por por iso. historia ou por percepción se só buscas algo físico, se é máis de comportamentos ou así. Eu quero ver, claro, que isto é super específico, se é da raza máis próxima a min ou se é de outra parte do mundo, sabes? Sería historia máis ben ou percepción? Sí, historia. Vou tirar fatal, pero yo lo intento. Xo bonito. Ah, bueno, Bueno, nin tan mal. moi ben, 17. Vale, quizáis non saibas exactamente de onde pode ser, pero tes a sensación de que en algún punto soubeches da súa familia, porque digamos que esa postura que ten te recorda moi forte a algún tritón que ti miraches, que tiña como esas posturas moi así, moi zen. Era un tritón troncho, entón Un tritón troncho. curioso, velo zen e troncho. Entón, pois probablemente en algún punto puiderás cruzarte coa súa familia ou con alguén da súa familia, vai. Ti de onde eres, por certo? Que? Onde naceu a toda a familia con da rama acuática? Meu pai é de che pronuncian aquano, Cur, Ah, o mar das estrelas caídas de Faeru. sí, coñezo, estiven por ali, sí. E coñeces a meu pai? Máis ben ser ao revés e coñeceránme el a min, pero supoño, que apelido ten? Así por riba. E sorrí, moi orgullosa de que yo preguntes. Chámase Dastro Arneza.
Sóname, un verdad? mago Non. poderoso. Tamén estivo xogueteando un pouco coa alquimia. E cando digo de alquimia, soache que igual algunha visita por aí fixo. Talin ponse tenso, pero ao mesmo tempo di, vale, sei por onde tira esta persoa, así que podo analizarla e controlarla como me interesa para que non faga nada que non me guste. Así que asente coa cabeza e di, bueno, ensíname este deporte que polo visto practicades aquí. Sí, tens que estar moi atenta porque como te perdas algo, logo xa non funciona. E empeza a bueno, non sei, igual cando chegades e vos ve aí facendo xestos. Pero bueno, Despois de outro día de intentar falar con cintas e fallar, sabes, chega aí toda derrotada e ve esa escena e di que bella es la vida. para que vexas que se integra. Vale. Noutro deses días, Shainis, por onde estás ti perdida pola natureza? Pois en calquera momento. En calquera momento entre o 4 e o 7 de Samonios. Pois aí supoño que, bueno, aparte de ir a clase, o día 5 que é fin de semana sí que aproveitaría un pouco para pois quedar con Tilana e rascar un pouco a barriga, a verdade. Sí, chamanlle así agora. E non sei, depende do momento. Supoño que tratarei de pasear por o campus, tratar de coñecer un pouco máis o sitio. Pois sí, nalgún momento teño así como un pouquiño de morriña de casa, sí que intentaré sen saír do campus e da zona autorizada, porque eso está prohibido, non o faría xa máis. Pois igual un pouco como fixera a Talin, de buscar un bosque ou unha zona así un pouco máis que me recordara a miña vila. Vale, pois mentres estás disfrutando da paz da natureza, empezas a sentir como te olfactean. Pois, pero vexo algo ou alguén... Cando xiras a cabeza ves pegadiña a ti a Pratsy. É a raposa que me estaba cheirando. Bueno, non é ela, pero a raposa está aí tamén. Como se chamaba ela? Pratsy? Era Pratsky. Pratsy? Pero Pratsy ela era... Entón a raposa como se chamaba? Sí. Lexis, non? Sí. Alexis. Pois que diré, Pratsy, que tal? Intentaré como facer uns agarimos a Alexis. Noto que andas moito por aquí. Acabas de atopar un dos mellores recunchos para descansar. Queres investigar polo campus? Queres corretear connosco? Bien. Bueno, sí, pero eu non sei isto que ti fas de correr a 4 patas e ir tan rápido, eu non sei facelo, así que... É moi sinxelo, mira, colócate así e impúlsate. E ves como sai. Gracias. Pois intento imitar. Eu non sei. Tiro atletismo? Sí. Bueno, tipo sai o cu como para facer unha voltereta, pero xusto antes de volcar. Sais pouco disparada, pero sais. Entón, Prasley vai correndo ao teu redor, mentres ti fas unha liña recta, ela se rodea de vez en cando. Non é genial, non é genial? Mira, ségueme. Eu sei por onde moverse por aquí sen que ninguén te mire. Ségueme. Pois a sigo, pero se vexo que se afasta moito vou berrar agarda, que non corro tanto como a ti. Veña, non teñas medo. Deixa que as túas emocións e instintos se liberen e corre como a besta que es. Dios. A ver, un pouco brutas son, pero tanto como besta. Era rosmando e seguirá correndo. Pois nalgún punto atoparás unha especie de lugar cheo de centos, hai como no centro un pequeno oco, e diche, vouche ensinar un dos meus lugares segredos. Aparta un pouco unhas follas e ves como hai unha especie de oco na terra con plantas que parece unha especie de niño, e che di, aquí
Se algún día estás moi preocupada, podes deitarte a descansar. Sentirás toda a paz da natureza. Pois fago un xesto como podo. Claro, acurrúcate comigo. Que chido. Pois va a deitarse aí, respirar. E cando te acurrucas aí, notas como moi pouquichiño Lexis apoia unha pata sobre ti e se acurruca. Que honor. Pois intento así como non moverme para romper o momento. Lle digo, ti, Bradley, en que curso estás ti? Ti que crees? Estou en cuarto. Entón ti coñeces todo o campus, non? Bueno, as partes con máis vexetación. Pois gústame moito os recunchos que coñeces. Recórdame a miña vila. Pois te deixei vir aquí porque é certo que és unha das miñas criaturas favoritas do campus. Ah, pois moitas grazas. Eu creo que a Bradley tamén me caigo ben. Bradley son eu. Alexis. Sí, un pouco. É moi desconfiada, pero é normal sendo tan velliña. Está moi cega e case non sinte nada, salvo o meu amor. Sabes que vin aquí porque pasei moitísimos anos da miña vida, xa teño 420, investigando e intentando, bueno, crecer ata que a coñecín. E como está tan maior non quero que morra, entón por iso me apuntei á escola trascendental, para evitar que lle poida pasar ningún mal. Son unha monxe da escola da morte. Ah, non sabía que existía iso. Entón, se pasará algo, ti podes resucitala e esas cousas? Non lle vai pasar nada, pero no caso de que lle pase eu terei todos os coñecementos precisos para coidala para sempre. A mí non me importa morrer, pero agora non podo morrer porque teño que cuidala. E xa estou un pouco velliña, así que temos que cuidarnos, verdade, Alexis? Bueno, me ergo e digo, eu farei todo o que este na miña man para que non vos pase nada e se vos pasa, eu vos defendo. Claro, pero ainda che queda moito que crecer. Non crezo moito máis. O di super seria. No, alto no. Como, Alto xa. esto es todo, Non te preocupes, non me refería a ese crecer. Eu tampouco teño pensado crecer máis. Xa sei que estou empezando a encoller, pero non pasa nada, así me escondo mellor. O caso é crecer na batalla. Xa sabes. Cando Na hai batalla. perigos. Claro. Algún día podemos practicar. Son moi boa en destreza. Shainis o fai, pero ela non é tan boa en destreza, entón dis, sí, Queda rarito. pode que me veña ben. E che fai uns exemplos aí de uso de ki, móvese super rápido e ves como sincronizadamente con ela, Lexis colócase tamén rapidamente. Somos moi hábiles, algún día poderás selo. Ya. Se queres algún día convertirte en monxe, podes consultarnos. E se anica así, e Lexis se enrolla en rosca na cabeza. Por favor, que cookies. Pois fago como unha reverencia para decirme, estarei non sei se me levará a vida por esos camiños, pero o tendré en conta. E sintes unha pezuña na cabeza. No. Sou bendecida. Pois xa sabes, cando te atopes mal ou teñas medo, podes vir aquí. Non lle contes deste segredo a calquera. No. O teu recuncho especial só vendré, pois, para, non sei, se necesito alguna vez que bote de menos a casa, pois sentirme un pouco como ali, como no fogar. Para min isto todo novo. Eu pasei sobre 350 anos soa no bosque ata que decidín que era hora de sair. Unha cosa, ti no bosque tiveches algún tipo de experiencia estrana? Dis a parte de despertarme coa miña coidadora morta?
Hello. Wow. No? Pois non sei, supoño que non. Ti eras quen de, non sei, como ver mensaxes onde ninguén nos veía? Non, creo que era eu cando estaba demasiado soa, pero non había en realidade mensaxes. Pero aprendín a comunicarme cos pequenos animais. Pero, de algunha forma, véxote tamén como un pequeno animal. Shiny sarquea unha cella. Bueno, supoño que se son un animal como ela, pois está ben. Claro que está moi ben. Os animais son o mellor, verdade, Alexis? Vale, no, penso que a miña experiencia era un pouco diferente. Non sei, que estou intentando buscar explicación tamén ás cosas que vía ali. Pero bueno, teño moito que estudiar. Anda que chegue... Ata que chegue o teu nivel de cuarto, queda moitísimo. Nah, se iso son moi pouco tempo. Cantos anos foron? 4 de 420? Iso non é nada. Unha pregunta de Lore, os medianos viven como... No, viven máis que os humanos, non? É unha noma. No, Sí, pero digo Ah, eu. ti. Sí. Vale, vale. Bueno, Entón- depende das decisións que tomes. Ah, Sí, pero vale. Era para saber como relativizar tamén. Ok. Pois nada, me quedaré aí deitada disfrutando do aire libre, de cando en vez sí que intentaré como achegar a man para sobar a raposa. Se o consigo será como o triunfo do día. E pouco máis. Vale, pois cando te despidas delas, diránche: Nos comprometemos, Shinies, a intentar atopar mensaxes do bosque para axudarte na túa investigación. Pois moitas grazas, se descubres algo, dimos, sí, e outro día podemos seguir practicando os movimentos. Claro. Esvaécese diante de ti. Que rápida. parkour. Pois eu vou sair, pero tranquilamente, porque quero quedarme ben con como chegar ao sitio. Que esa velocidade que iba. Xa podes volver con calma. Esta noite Shinies durme como un bebé. Vale, Si non te importa, quero deixar Constancia non de. é necesario escena, pero quero deixar constancia de dúas cousas. A primeira é que o fin de semana vou a volver á punta de frecha a tirar máis fichas, se é posible, porque aquí hai que recuperar o tempo perdido. Hai que recuperar o tempo perdido. Non sei que tal mira, pero bueno, ela intenta. A segunda é que un día destos poñerase un vestido así elegante con bastante escote e irá hasta o nascente da fala e fará toc toc e dirá en plan algo así como a excusa é que quería vir a agradecerlles pois as como dirías a súa preocupación e entre nós o ben que me fixeron quedar con miña nai. Pero a razón real é que quero pispar quen hai ali. Vale, bueno. E coñecer a Antero, non mintas. Obviamente. É a súa única intención. Bueno, pois o nascente da fala está formado agora mesmo por 3 membros. A Grayson xa o coñeces, que é o último integrante. Tiñan un espacio reservado para Queen, pero parece que non o rematou de ocupar. E coñecerías a Minali, que o poño aí para todos porque supoño que haberíades polo campus adiante. A esta miramos en algún momento, ¿no? Penso que sí. Pode ser. Igual nunha O campus destas é que chiquito. había tanta xente, sí. É Antero. Bueno, moi ben. Oh, estupendo, moi estupendo. Perfecto, todo correcto. Xa está. Eso era todo, que sabes, en plan
Hola chicos, me voy a dejar ver e vou botar uns piropos que non se note moito, que en realidad veño a cotillear. Pero Y Minali hasta che luego. pediría cita para poder sacar máis información veraz para o xornal. Eu poñeríalle así algún tipo de excusa como que non recordo moito, que foi todo tan... está todo tan borroso. Pois te diría que cando recordes non dubides. Que lá o que máis importa é descubrir a verdade. Claro, claro. Pero en realidad debome quedar con ela, porque ela era a que tiña parecía que era a que tiña máis información. Era o artículo que parecía que realmente estaba que tiña máis información interesante. Foi o último Eh, dela. Sí, A única seria. así que vou tomar nota. Para nun futuro, non agora, nun futuro preguntareille sobre isto da colisión do mundo de fadas, etc. Bueno, tamén saber sobre iso, sí. Fervit vai buscar a aula do escenario para o son da Turuxo. Va a plantarse. Esa era a tua escena, Diante. así que... Por... Que ben que coñeces. Sí, a que non sabe cal é a súa escena é de sí, pero... Como que non? Eu iba a buscar... Ai, bueno, pero non teño ni idea do que vai pasar, claro. Es que igual isto todo tamén era un soño, sabedes? Igual que estos dous... e si os que roleamos eran todo un soño. Nunca se sabe. En 2 sesións averiguarás ou non? Ou non? ¿Quién lo sabe? Yo no. O bonito é que cada día tedes máis pretos exames. Hai que estudiar. Poñémonos a tope. Vale, pois nada, eu vos libero e nada, ido vos preparando que cada día será máis escuro.